Ola, vimos da cuarta reunión coa oposición para falar do proxecto de orzamentos do 2016, unhas reunións nas que se reflexa un avance no proceso de negociación dos orzamentos. O Partido Socialista en concreto nos transmite que comparte as liñas xerais do orzamento, que comparte as nosas propostas, que hai un cambio importante, contundente en comparación cos orzamentos do ano pasado, cos orzamentos do Partido Popular. Estes orzamentos son progresistas, son os orzamentos sociais, e o Partido Socialista así non lo recoñeceu nestas reunións. Mostraron moito interese nas propostas e nos orzamentos de políticas sociais e de emprego, así que a próxima reunión a dedicaremos a debatir estas áreas, estas liñas de acción de emprego e políticas sociais, e contaremos cas concelleiras de políticas sociais e emprego neste debate. O Bloque Nacionalista Galego tamén nos transmite que comparte a liña xeral do orzamento, nos fixo propostas concretas, quedou comprometido a pasarnos estas propostas concretas por escrito na próxima reunión para que nós as podamos analizar e valorar. E por último, o Partido Popular, co que tamén mantemos aberto o proceso de diálogo, sí que non hai tanto puntos de encontro, pero non nos fechamos a nada e continuamos con este diálogo aberto. Somos optimistas e creo que nas próximas semanas poderemos pechar un acordo para os orzamentos do 2016.